obviamente, unha boa nova para a Fundación de Exposicións e Congresos, que recupera eses cartos que tradicionalmente viña recibindo da Xunta de Galicia. Cambiamos de asunto, pero aínda mantémonos en páxina industrial, pero ao mesmo tempo tamén social, posto que mañá terá lugar un seminario ou unha charla sobre o galego, pero con respecto ás empresas. Lembramos precisamente o que dende a Fundación que organiza ese seminario se anticipaba xa aquí nesta mesma canle. Nada vai se realizar o día 23 de outubro, venres, e vai constar fundamentalmente, como digo, de dúas partes. Unha que se vai realizar pola mañá nas instalacións da Sala Caixa Nova, onde moitos empresarios se van a topar para debatir, e agora o presidente do foro, Enrique Peinador, vai desmiusar un pouco máis, explicar un pouco máis o programa, onde se vai reflexionar sobre un tema capital dentro do que é o desenvolvemento económico e empresarial de Galicia, como é empresa e identidade, e logo á tarde teremos a descoberta do gusto, o recoñecemento, digamos, a restitución da figura dun extradense ilustre, inventor da calculadora, Ramón Silvestre Berea García, do que xa foron salindo algunhas informacións estes días. Tamén se presentará un libro de Olimpio Arca, e tamén haberá unha actuación musical. O primeiro Foro Peinador, que é unha entidade que intenta artellar un discurso alrededor da identidade da empresa, é unha oportunidade o podermos celebrar aquí na Estrada, que é un concello con un potencial económico empresarial moi grande, podermos, digo, celebrar unhas xornadas coa finalidade de chegarmos a eses empresarios con este discurso. O discurso que se basea fundamentalmente que no momento en que vivimos da globalización, todas as empresas, toda a produción obedece sempre a unhas características determinadas, o que se chama na estrategia comercial a referencia de marca. A Xunta de Galicia para eso, no seu día, creou un selo que se chamaba Galicia Calidade, que abordaba precisamente a filosofía de que todo o que se produza en Galicia teña calidade e que teña unha denominación de orixe. Esa denominación de orixe que hoxe se está extendendo, principiou primeiro no ámbito da viticultura, e hoxe calquera estratega de imaxe corporativa sabe que hai que vincular esa produción a unhas peculiaridades, a unhas características que en Galicia ten que ser aquelas que entendémonos que definen este país. Este país ten unha cultura, ten unha lingua de seu e, polo tanto, nos creemos que os empresarios deben dunha vez retomar un debate que, curiosamente, está pendente dende hai moito tempo, posiblemente dende o século XIX. Agora imos celebrar precisamente o ano que ven o 85 aniversario do primeiro Congreso de Economía que se celebrou en Lugo. Foi un congreso moi importante porque as cabezas pensantes de entón xa vislumbraban a necesidade de identificar o desenvolvemento económico coa identidade do país. Ben, pois ese discurso é o que queremos retomar dentro do Foro Peinador. Creo que hai moita receptividade por parte do empresariado a replantearse, a reformular eso que se chama denominación de orixe, que non é ni máis ni menos que aquilo que identifica a un país cun produto, ca súas xentes, ca súa xeografía e ca súa cultura, en este caso ca autonomía. No sector do viño avanzouse moitísimo. De 440 adegas que hai no país, 177 xa etiquetan en galego, e iso nun tempo récord. En 2003 había alrededor de 12-15. Por lo tanto, esa porcentaxe, ese incremento demostra unha vez máis que hai unha receptividade por parte do empresariado a incorporar a lingua galega. O que ocorre é que nos pensamos que o tema da cultura e da lingua estivo incorrectamente planteado históricamente no país. Foi asumido este discurso nada máis que polos intelectuais na versión literaria e poética, e nos pensamos que eso non debe ser así.
A lingua galega ten que ter máis valedores que poetas, que creadores literarios. Este é o momento de que a empresa empece a asumir o feito diferencial galego. Por varias razóns. Unha, primeiro, porque os traballadores sentiránse máis identificados ca empresa se esta incorpora o patrimonio cultural e lingüístico como unha das súas bandeiras. Tense demostrado nalgúnas empresas nas que estamos a traballar que a receptividade por parte dos traballadores é maior, a armonía entre a dirección da empresa e os traballadores é maior e, polo tanto, redunda na produción e na calidade dos produtos que se fabrican. Segundo, porque as empresas teñen que recoñecer que os consumidores non son locais, porque vivimos nun mundo global. Por lo tanto, as empresas deben incorporar a súa estrategia comercial o plurilingüismo. E dentro do plurilingüismo necesariamente ten que estar a lingua galega, porque os consumidores galegos tamén deben ser respetados. E non só eso, senón que hai enquisas que o demostran, como é o mapa sociolingüístico de Galicia, que demostran que unha empresa que sintoniza cos seus consumidores na cultura, na lingua que teñen, ten maior aceptación que aquelas outras que non utilizan ese código. Tamén temos experiencias en Galicia nese aspecto, non temos por que agora falar delas, pero porque sería facer publicidade, pero sí temos experiencias onde grandes superficies que utilizaron a lingua galega cos consumidores, os consumidores tiveron preferencia por aí. E o máis importante é que non se pode facer uso dese discurso que anda por aí, que a lingua crea conflito. É mentira, porque ali onde temos celebrado actividades empresariais, a lingua non ten tido conflito. E para mostra un exemplo. Ninguén dubida que hoxe, se temos que falar de novas tecnoloxías, teríamos que falar do esteleiro Barreras. É un dos esteleiros máis importantes de España e cunha proxección no mundo moi grande, porque moitos dos seus gaseiros, moitos dos seus buques sísmicos non son precisamente para o mercado galego ni para o mercado español. Fabrican grandes buques de grande tonelaxe para fora, para o mercado internacional, con tecnoloxía punteira, e esta empresa incorporou con casi 2000 e pico traballadores que ten a lingua galega dentro, nas nóminas, nos contratos de traballo, na sinalética, en todo aquilo que sexan nas relacións cas institucións, Xunta de Galicia, Deputación ou Concellos, que é bastante actividade, incorpora a lingua galega e iso non ten producido ningún conflito. Esta é a mensaxe que nos queríamos con estas xornadas para o día 23, que lle queremos transmitir ao empresariado da Estrada. Imos da man do Concello da Estrada, que é un concello que en Galicia ten un perfil, unha singularidade moi acusada. Este é un concello que sempre se preocupou pola cultura, pola lingua galega, porque ten no seu patrimonio histórico moitísimos personaxes que así se comportaron en vida, e polo tanto vai ser un bo xuntoiro que fagamos o Foro Peinador e o Concello da Estrada. E ademais, como está aquí a súa Concelleira de Industria, Monse, creo que no futuro, porque isto non acaba o día 23, no futuro teremos algunhas actividades, pero xa con outras dimensións, para traballarmos nese discurso o que fixen alusión nesta breve intervención. E moitas gracias.